Manuel é o presidente da Comunidade de Veciños de Pousada, aldea da parroquia Rianxeira de Araño. Creouse no ano 2006, precisamente a época a que se remonta esta demanda veciñal. A traída de augas desta zona ten enfrontados os veciños coa Comunidade de Montes, que se nega a que estes realicen as obras necesarias nestes terreos coñecidos como Fonte das Barreias para facer a captación de augas. Algo imprescindible para este grupo de veciños, xa que o manantial non suministra auga suficiente para os 16 fogares do lugar, preto de 60 persoas. No seu momento furouse no monte, á man, abreuse unha fonte que había, que daquela había moitas, agora non as hai, furouse unha fonte, fixose un registro, e dai a unhas arquetas, a un depósito, ali un depósito pequeno general, e depois veu a unhas arquetas, e hai 17 arquetas creo que son. E cada un, depois de aí das arquetas esas, cada un tira unha goma para a súa casa. O que cada un o que gasta a súa agua ten que esperar que encha, e non ten agua. Os veciños e veciñas de Pousada aseguran que non poden seguir vivindo así. Este ano creo que estamos sobre 3 meses sin agua, toda a aldea. Cada un safa como pode, vai a unha fonte con caldeiro, ou a veces poñemos un motor dunha fonte para botar as arquetas. E entonces intentamos facer un pozo de barrena ali no monte, cerca das outras arquetas, para añadirlle un pouco máis agua ás arquetas que temos. E os do monte, da Comisión de Montes, parece ser que non están de acordo con eso. Eu, por exemplo, en ese caso, pois teño, vou de arreglalo, porque teño un sobrinho que me permite conectar ca súa arqueta, que non é, que é de outro grupo. Eu anduve todo o verán, con 73 anos, a carregar agua para a cisterna, que non tiña ninguna. E queremos agua, porque isto... Eu tuve que andar a carrexala. Eu, meu home na cama, sin poder axudarme. O caso foi levado a Augas de Galicia, que tras analizar a situación e escoitar a ambas partes, desestimou as alegacións presentadas polos comuneiros de Araño e impuxo unha servidume forzosa. Aínda así, tendo a obriga legal de deixar realizar as obras, os comuneiros están retrasando o proceso facendo constantes alegacións que sempre son desestimadas. O último que se opuxeron é a cuantía cifrada da indemnización pola expropiación forzosa dos terreos. Ten a menos, pois, que perforemos. Pon a disculpa que se perforamos nós, pode perforar outro en calquera sitio, pero se ten falta de agua é normal que perforen. Un equipo desta canle falou co presidente da Comunidade de Montes en Mancomún do Araño, pero este preferiu non facer declaracións e dar a coñecer a súa versión do conflito. Para os veciños, as explicacións que dan desde a comunidade para a negativa non son suficientes. Que non queren, prácticamente que non queren, porque si non lo dan a nós, que entonces os outros tamén que poden facelo, cousa que non a pediron. É cousa que, se a queren facer como nós o facemos, o poden facer que nada lle vai a impedir, polo menos nós. Entón, iso non é un argumento. Mentres a situación non se aclara e aínda coa legalidade do seu lado, estes veciños levan máis de 10 anos reclamando un dereito que todos temos, poder contar con auga nos seus fogares todos os días do ano.